miña escola de Masia. Ola, como xa sabedes, chamame Beatrix Sánchez e vou contarvos un pouco máis sobre o lugar onde vivo case todo o ano. Eu vivo nunha escola de Masia, que é un castelo moi grande situado no medio dun bosque de formosas árbores. O castelo ten moitas fiestras estreitas e opacas. Ten varias almenas onde se atopan os dormitorios dos alumnos. Na planta máis alta do castelo está a oficina da directora e na planta baixa sitúanse os dormitorios dos profesores, as aulas e o ben común. A uns pasos do castelo ubícase o campo de entrenamento, onde practicamos para as competicións de deportes máxicos como os saltos máxicos ou o buco nas olas. No interior da planta baixa tamén se atopa un pequeno gimnasio, onde ás veces practicamos para facer as ecuacións dos saltos máxicos ou cantamos antes de sair ao campo de entrenamento. Quero destacar un lugar do castelo que me gusta moito, a miña habitación. É individual, pero tamén hai nas para 2, 3 ou incluso 4 persoas. A miña habitación é o lugar onde podo relaxarme despois dos exames, podo ler, xogar coas miñas amigas, estudar, practicar feititas, dormir e ensinarlle novos trucos ao meu mundo. A miña habitación ten unha cama, 2 armarios, unha mesa con unha lámpada, 2 sillas, unha estantería para poñer os meus contos, unha mesilla ao carón da miña cama para a noite e un baño. As miñas amigas Jenny e Cristi son xemelgas e por iso comparten cuarto. Dispoñen das mesmas cousas que a min, agás que teñen unha liteira, 3 armarios e 2 estanterías. O seu cuarto está en fronte do meu. Encántame a miña escola.